O peor dos escenarios produciuse. Puigdemont, presidente da Generalitat, non acudirá ao Senado. Impúxose a tese do nacionalismo radical catalán. Tamén se impuxo, encontrará simpatías nos sectores do PP, de Ciudadanos, que cada día, nestes días pasados, poñían novas condicións á comparecencia do presidente da Generalitat no Senado. Si era como un, vamos te poñer obstáculos para que non veñas. Hai quen pensa, supoño que neses sectores, que a aplicación do 155 vai ser unha cousa moi doada e que vai ser exemplarizante para Cataluña e para o resto das comunidades autónomas, particularmente para o País Vasco. Non meto nese paquete para nada o presidente do goberno, que desde o principio se manifestou, non digamos reticente, digamos precavido frente á aplicación de ese artigo. Por dúas razóns, creo eu que teñen importantes agora por diante. Unha, contrarrestar o imaginario franquista ou de ditadura que o nacionalismo radical ou a Generalitat creou no exterior e que encontra simpatías, a resistencia sempre encontra simpatías e se ademais é frente a unha ditadura, frente a unha imposición, mellor, máis simpatía. E o goberno, a comunicación que non fixo, terá que facer unha comunicación para demostrar e para que se vexa que é unha acción en favor das libertades e da democracia. E en segundo lugar, finalmente, a aplicación do 155 vai encontrar resistencias, vai encontrar obstáculos, vai encontrar oposición, digámoslo, física. Pensar que se pode facer desde Madrid, penso que é unha inxenuidade. E pensar que non se pode falar ou non se debe falar dos riscos que hai de violencia nesa aplicación tamén é negar unha realidade que nos imos encontrar con ela, sobre todo se o señor Puigdemont mañán pasado acorda a independencia unilateralmente.